Doutor en Ciencias Económicas e Empresariais pola Universidade de Santiago de Compostela e licenciado en Ciencias Políticas pola UNED, o profesor Miguel Anxo Bastos é un intelectual respeitado incluso por aquelas persoas que manteñen opinións radicalmente distintas ás súas. Estivemos con el na Facultade de Políticas de Compostela para coñecermos a súa opinión sobre o presente e futuro da lingua galega. Non teño conciencia dun momento concreto, Eu só sei que na miña casa falaba xe galego, gustaba me falar galego. E sempre me chamou moito a atención pois, a, a simetría legal que había entre, entre as dúas linguas. Incluso, dentro dun propio marco español, digo, porque uns uh, teñen unha lingua como de primeira con, con os dereitos que cae que, que teñen a obligación de coñecer e a outra non. Non, sempre me chamou moito a atención. Dicir, parece como se si fuera, os galego falantes formos unhas persoas de de segunda clase. Entón, empe, empe, empecé a, a tomar conciencia con ese tipo de cousas e claro, na universidade, sobre todo na universidade empecé a tomar conciencia con eso empecé a ler libros e, a, a todo día de hoxe, non? Os pues, personais andaba próximo a xente galeguista de, de centro, de centro dereita non? Pues, pues, no círculo de, do difunto don saime isla, non? ali na, na fundación Penzol en Vigo, non? e na, na, funda, na, biblioteca que el tiña, e, e os amigos de ela, Xavier Martínez Covas, Alberto Mixil etcétera, estas personas que andaban, que andaban por ali, pero bueno, pues, fun socializado digamos, unha especie de galeguismo conservador despois militamos no, unha temporada pois pues, no, no que era unidade galega, e despois xevo por unha serie de factores, acabei no, no BNG, primeiro no en Unidade Galega e despois en despois no no PNG. E ali hubo uns conflitos e marchei do BNG. Uh -huh. eh. Pero bueno, sempre lle tuve simpatía. Non foi preocupado o BNG para disputa. A ver, eu creo que Galicia de acordo cos, cos co parámetros, ten un todos os rasgos da nacionalidade. Entón, nese aspecto, entendo que Galicia é unha nación e xe a nación, bueno, pues, pois, pues pois pode considerarse, por exemplo, pues, pois, pode considerarse o ter dereito, digamos, a outro tipo de, de formulación política desde desde outro marco dentro do Estado Español hasta, hasta a secesión, se quer decir, é, é, é unha cousa, é destino aspecto. agora, non son un nacionalista ao estilo moderno. A mí me interesa máis tamén, por exemplo, a historia, a me interesa a economía, me interesan outro tipo de, de factores, non só o factor lingüístico. O sea, eu creo que a nación sola se si descansa no idioma, creo que está, creo que está perdida sendo moi importante o idioma o que non podes é a sola nación tens que, tens que buscar unha historia tens que buscar unha reconciliación coa historia digamos, non? Porque parece que, que, que a historia de Galicia é sempre foi como a historia Aldrax, unha historia de Aldraxes unha historia de... creo que hai que reconciliarse un pouco con ela e, e incluir elementos que moitas veces no nacionalismo moderno se eluden como a igrexa, etc. ese tipo de elementos creo que é vo ampliados, digamos como unha nación máis ampliada da nación, Incluye, pues, referentes simbólicos como a gastronomía, pues, pues a, a, forma de ser, o humor, estas cosas que os galeguistas le pedían importancia e ahora creo que se lle dá algo menos, creo que se quero centrar só no, aspecto lingüístico. Pero non me preocupa tanto o aspecto político, sino que, sino que me importa máis ben o, o resurdir o resurdir cultural, e creo que unha cosa vai antes da outra. Aquí xos en Galicia sempre é de Castelao que está tomada de Stalin, que a súa vez según, según parece, non? Eh, pues a nación é pois pues, eu non escribo un traballo fai pouco desto. É un pois pues, é, un, é unha, unha sensibilidade que ten subjetiva obviamente, porque cada un da, ten unha visión pois, pues, da nación distinta distinta da que podes ter ti ou da que pode ter outra persona non? A, o seu referente nacional, porque as vivencias son distintas as estudas son distintas, pero entendo que ten unha serie de rasgos comuns que os galegos tenemos unha serie de rasgos comuns e que, e que nos sentimos, digamos, incluídos nesa definición, pois, pues, desde un idioma, pero tamén unha forma de ser, un, uns, uns gustos, unha convivencialidade, unha forma de vivir, pois, pues, se si queres máis ou menos dispersa, un gusto pola, pues, pois, desde a propiedade privada a ou outro, outro tipo de factores, ou certo, certo individualismo, non? e incluso pues, é a forma de ser se si queres ambigua, esas cosas a mí sempre me gustaron a xente dice que, que é un estereotipo pero a mí, a mí esas cosas gustan e é certo, os gallegos muitas veces somos así entón, digamos que é unha acción inclusiva pero tamén incluye unha historia No? pero non unha historia así parece que elaborada políticamente, sino unha historia que, que incluía todos os seus elementos, incluso os aspectos malos no? da, da súa historia, como cualquier historia nacional. Ten, ten que incorporar tamén os aspectos que poden ter negativos ao longo, pois se si tuvo unha historia pois, pois de vasallaxe ou unha, ou unha historia equivocada en algúns elementos, ten que incorporar como todas as nacións do mundo, non só facer unha historia edulcorada, non? como de resistencia, como unhas etapas boas, uns séculos oscuros, hubo... non, os séculos oscuros tamén houve Galicia ali, ou desapareceu nesos séculos, non? <laughs> pois hai que ver que se fixo ali, hai que ver pois, pois, nas guerras que, que tuvo Galicia, nas guerras que tuvo Galicia, que postura tomou, etc., non? Para parte que se quere iludir, non? por exemplo, na guerra de sucesión, pois a Galicia pois, apoiou os borbóns, non? Para parte que se quere iludir ese tipo de cousas, pois, pues, equivocouse, vale, pois, pois hai, pero hai que contalo e a máis a que guerra a guerra ganaron, no, digamos, o bando dos galegos, non? porque tens que estar ocultando todos os días cousas que pasan, non? Boas e malas, unha nación que se precisa ten que contar tamén o as tapas de gloria e as tapas de decadencia, pero ten que falar delas e asumilas. E ora hai elementos como que son como que son, digamos, por exemplo, toda a historia da igrexa parece como que non encaixa no relato, non. Entonces, me gusta incorporala. No... Non, creo que Galicia sin a igrexa, por exemplo, non se pode, non se pode entender. Se crea ou non se crea nela, non se pode entender nin, ni... nin a estrutura, nin o propio idioma se pode entender sin a súa presencia, sin a súa cultura, pois tamén a, pois, as, as, élites bellas do antigo réxime, ou as clases patronais que parecen estendidas, parecen el, eludidas, no? parece que se cree plantear unha historia, como fan moitos historiadores marxistas ora, unha historia popular, non? unha historia do povo, como chaman así, tipo Zin, o Scholz, ou así, que están fan as historias... Pero non hai unha historia tamén dunha xélite, houve tamén uns empresarios, houve, houve industrias, houve, houve cosas deste estilo, porque nunca se conta de iso, non? Pas como se quisieran excluirse da, da nación galega, e a nación galega somos todos, vos e malos incluídos, porque son todos da nación, se si é unha nación, se si non andamos a empezar con exquisitices, se escoller unhas cousas, se non escoller outras, e estos, son, estos son galegos, non son non galegos, éramos todos. E na Guerra Civil en Galega, os represores eran tan galegos como reprimidos. Por exemplo, por duro que é, e por insusto que sea, e iso unha nación ten que asumilo. Creo que nos anos 60 o nacionalismo galego cambia ten unha incorporación do marxismo que antes non tiña unha misma, unha misma escala. Non, non ten... Non ten... Entón, creo que quere elaborarse unha historia como, como... Primeiro, o marxismo ten serios problemas, na miña opinión, coa cuestión nacional. Ten problemas serios con, este tipo de cosas. Entón, o marxismo clásico, digamos que só admitía como un dereito de autodeterminación os povos colonizados, os povos coloniais. Entón, parece que non se quixera facer un discurso de Galicia como unha, como unha colonia porque así sí que lle nos esquemas marxistas, porque se si, si unha nación como outra calquera, po pues non lle encaixa nos, nos esquemas marxistas, non? Entón, creo que, es que elaborar un discurso, non sei se si deliberadamente ou non, pero supoño que no esquema mental dos que elaboran está esta, esta, postura, un discurso, pois, pues, de, de colonización, de opresión, de asoballamento histórico, etc. non? E isto creo que, que se, trasla, se traslada despois ao, ao discurso nacionalista oficial, non? que sempre foi un pobo así como sombra os vallados, atrasado, o cual tampouco me parece moi boa idea. Porque decir, normalmente se si, si, eu fora un experto en mercadotecnia ou en marketing deste de tipo de cosas, non o vendería así. Unha nación tamén que estar orgullosa de si sí e non contar sempre un pasado como un infamante, é decir, que sempre derrotado, sempre atrasado, sempre perdimos, sempre... No, a ver, hai que vender con algo máis de positividade a nación. Penso eu, se a quixera vender eu, a vendería con algo máis de positividade. Temos Datas oscuras, a Guerra Civil foi unha data moi oscura, pero é forma parte da nación, non podes andar a escoller a a Guerra de Sucesión, estamos polo bando malo, vale, chim e que toda a nación, non hai unha nación que non teña episodios negros na súa historia, non? E tens que asumilos como parte da nación, como parte da luta das nacións, pero moitas veces se cre plantexar non en términos de nación, sino en términos de esquerda dereita, ou de pobo ou élites, non? E creo que o erro é así. Que pode estar moi ben pois, para un discurso pois, tipo de esquerdista, que, que tamén é desítimo, un discurso socialista ou marxista, pero non para un discurso nacional, mm. na miña opinión. Mm. Eu se pode ver que se seguimos a liña dos últimos anos, Galicia será un país próspero, tende a ser un país próspero, con seus problemas, obviamente, pero se tenda a ser próspero, creo que o orgullo de nación mellorará bastante. Porque é moi difícil vender un futuro pues, de, de pobreza ou vender un futuro de que Galicia sempre foi pobre ou o discurso de que sempre estuvimos así. Que, te repito, ten a súa lógica movilizadora nos 70, ten a súa lógica pues, nun contexto dunha luta de clase, pero para vender a unha nación a un, a un rapaz novo, a unha rapaza nova, tens que venderlle algo máis positivo. Tens que decirlle, bueno, pues, non estamos tan mal, somos un, pues, unha nación próspera do primeiro mundo e podemos vivir sós e, ou podemos ter máis, máis autonomía ou podemos, dentro da autonomía que temos, sacarlle proveito, que tamén é outra opción, non? Que, desde, dentro da de autonomía que temos, podemos sacarlle moito proveito ou ou, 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 plantexar hipotéticos escenarios de, de, secesión. En Europa do Leste temos un montón de, estados máis pequenos que Galiza que son máis ricos que a nós e empezaron moito máis pobres que a nós desde, en, en, en momento Irlanda, pero agora, Letonia, Eslovenia, xa son máis ricos que a nós e empezaron un sitio e son máis pequenos que a nós poden sobrevivir nese marco entón, se pode discutirse bien con secesión dentro do, ben dentro do actual marco pero se, po, se pode discutir, pero eu digo que o Conceito de Nación nace si, si somos un pobo próspero pacífico e que dá un futuro á súa sociedade, unha sociedade que non é capaz de dar un futuro a súa xente, que non é centra, pois pues mal, mal vai, pero se si vemos que vamos prosperando pouco a pouco, pois pues empeza a decir, mira, vamos a ver, supostamente os castelans que nos asobalan, pois pues, non son tan ricos como a nosa ou menos, entón que, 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 que orgullo, non se me explico, non? Pero Eso é previo tamén, non? Boa parte do, do desleixo do nacionalismo é claro que non tiñas, digamos, te sentías acomplexado de ser galego, porque te sentías como máis pobre ou, que non estabas tan avanzado en outros ámbitos ou que non tiñas outro tipo de, pues, de avances culturais, outro tipo, pero que os en día si, sí, os en día estamos mellor que moitas comunidades españolas. Decir, non estamos, somos como moitas rexións europeas, decir, non somos nada excepcional, de pobreza ni nada. Además, nos últimos anos, eu creo que foi dos, máis, dos territorios que máis me drou. De, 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 España e de Europa, probablemente. Por estaño que parezca. Porque partíamos dunha situación moi baixa. Capaz que noso, que o noso crecemento foi lento, lento, para ese niño, calmado. Non, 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 non se notou así, da noite a mañan. Sino que foi lento. Pero se si miramos tarifas históricas, por exemplo, Vemos que Galicia era, eh, a, a principios do século XX, era das zonas máis pobres do Estado Español. E os xentíes xa non é das zonas máis pobres do Estado Español. Está máis ou menos na media. Un pouco. No? Pero, es que, pero o seu desenvolvimento con respecto a si sí misma, non comparado, foi tremendo. Desde, desde os anos 60 hasta hoxe. Non se parou. Mm. Non creo que en Europa moitos como a nos, eh? así tan, tan sostidos no tempo. Que pasa, claro, eso casi nunca se vende sempre se nos vende que nos colonizan, que estamos atrasados, e ainda sigue vendéndose eso, eh? que estamos asoballados, que nos expolian o capital, o gran capital, e estas cosas así. Xa temos grandes capitais nosos tamén. Eh? Bueno, é un partido moi, moi, moi ben organizado, como organización política, e ten un cemento moi potente que é a ideoloxía, e ten unha ideoloxía moi potente, pero pois a ideoloxía moi potente a veces na miña opinión, e sin, repito, sin criticar, porque hai xente que aprecio moito ali, creo que lles, lles impide salir dese de ese marco en cuanto van medrando parece que fan algo e que non queren, como que non queren ganar. Mm. Non? Como se si estuera por, por a propia ideoloxía que, que os cementa, que os, que os une tamén, tamén é un lastre que, que, que lle impide abrirse a novas, a novas realidades. Por lo menos non, non os veo moi áxiles, moi dinámicos, máis na, na política moderna. A política moderna, a política cambiou bastante desde os tempos da, dos anos 70 hasta hoxe. Entón, se, se, opera con outras dinámicas, se opera con redes sociais, se opera con outro tipo de cosas. E o Venegar ten todas as bazas para ganar, pero parece como se, si, a veces, entendo, eu repito, sin criticar, parece como se si non quixera facelo. Se hai varias, varias destas. Os realistas de dereita sempre foron bastante inútiles. Hasta, a este nivel, non? Dicir, non sei a que se debe. A ver, moitos moito movimentos políticos tamén necesitan duns cuadros, necesitan unha organización, algún tipo de liderado. O de liderado, históricamente, no nacionalismo, desde fai 60 anos, o ten a esquerda. E a dereita non fomos quen de facer eso, é culpa nosa. Mm. Para, nós, para non ter por que salir e, a ver, por, por que non sale unha industria e tal por que non hai xente que sepa facer esa industria por que non sale un partido de dereita por que non dimos un partido de dereita e os organizadores que tiñamos pues, pois, preferiron integrarse no PP o cual foi unha estrategia tamén non é un tempo que ser armara estrategia pero os líderes políticos que había no de dereitas preferiron integrarse no PP e desde ali gobernar o país en vez de ser unha forza, digamos, secundaria preferiron gobernar o país porque tamén podía ser unha estrategia tomar un partido español grande unha especie de entrismo de dereitas non? o piñeirismo, se si le chamar de así e contra o Partido Grande facer galeguismo desde partidos grandes. Algo se conseguiu tamén. A ver se me explico, o PP galego non é o mesmo PP que o PP de Castillo ou o PP de Madrid. Non sei, a nivel da, da sensibilidade nacional. Por un lado, claro, digamos, os grandes dereitas como que os ablandou, pero tamén, digamos, os, os, españolismo duro tamén se ablandou. E aquí, non hai españolismo, bueno, a gran escala, refiero, non hai españolismo duro. Un partido claramente claramente autonomista e, con certa conciencia de, de país. Se veía nos pues, tempos de, de, de Don Manuel Fraga, eh, con un José Cuíñe e eh, as políticas que levaban, pues, de autoidentificación, un Cuíñe pues, que estaba na fronteira da de autodeterminación. O sea, eso de, de todo isto é un discurso dun Partido Popular supuestamente español. De, de, O Feijó, digamos, se, se o fixo partido, na miña, miña, opinión, algo máis tecnocrático, pero sigue tendo certa identidade, non é, non é o mínimo tipo de partido. Digamos que o PP de Galicia, a habilidade que tuvo foi meter todos a xente de dereitas na mesma forza. Entón, vai desde os sectores, digamos, máis centralistas a todos os sectores máis, máis galeguistas. Hai, sectores hai sectores do PP, un um porcentaje que en outros países, en outros... No Euskadi votarían PNV perfectamente. <laughs> A mellor non son moitos, pero os sectores están aí, pero a habilidade do PP é integrálos a todos e non discriminalos moitos, darlle, digamos, bazas a, darlle baza a todos. E, e de feito, xe ves na xunta, nos discursos, hai varios discursos modulados, obviamente, non chirrían, pero sí que hai varios discursos. E eu, que conozco o mundo da dereita un pouco, pues, sí, que os sí hai. O, eh. o mellor non o dicen en alto, pero sí que os hai. Conozco uns cuantos. Que pasa? Que prefiren, pues, digamos, traballar en común co resto do partido a, a facer unha forza propia, na cual faría moito frío, probablemente, pero non é o principio. A ver, eu creo que risco. Risco que pasa. Risco é moi pouco presentable. Pero risco é o, é o teórico máis grande que tengo o nacionalismo galego. Cualquera que lea un pouco de teoría política sabe que risco como teórico é o, é o máis poderoso, digamos, o máis potente de todos os, os nacionalistas galegos. Que pasa? Pois non lle sudan algunhas obras que ten que, e non lle asudan a súa posición política despois da guerra. Entón, digamos, que tampouco é un referente que lle guste moito o nacionalismo actual. A pesar, de, repito, de que, de que é o gran teórico do nacionalismo galego. Además, era un teórico formal tamén, por exemplo, a propia figura de Brañas. Que non sei, o PP, por exemplo, asume a figura de Brañas. Non? Pero Brañas é un señor, cuidado, que non é patado. Brañas defendía o exército galego, eh? Mm. forzas armadas propias. Defendía a cuñación de moneda galega. Es decir, non estamos falando tampouco dunha cousa así. E é un libro que se chama o Regionalismo. Bueno, o Regionalismo e en escritos que ten posteriores. ¿no? Pero, pois que non era un tampouco un señor así blando. Es decir, que... Pero está asumindo un discurso... Porque son moi formados. Tanto Brañas como Risco son, son teóricos de, certa altura, que conocen as ideas da época, están formados, viaxaron, etc. Entón, conocen, conocen ben a literatura teórica da súa época e elaboran discursos teóricos potentes aquí na facultad sempre decimos que o nacionalismo galego teóricamente é o mellor dos hispanos. Mm. O que ten unha teoría máis elaborada e mm. máis sofisticada. Tamén Villarponte, con un libro que se que recuperou foi pouco Francisco Rodríguez, non? É, é dicir, hai unha serie de, de autores que son teóricamente moi potentes e que non se lhes dá moita importancia. Porque hai, hai unha cosa que me gusta destacar. O nacionalismo galego, na teoría da nación, non evoluí pouco dos anos 30. Mm. O sea, como teoría da nación Despois, houve avances, por exemplo, no idioma, na economía, pues, na, pues, na historia da literatura, aí sí houve avances. Pero como na de propia definición de nación, eu non vi ningún cambio conceptual. Es decir, de feito, non hai un debate sobre a forma, nin sobre a forma que debe adotar Galiza no Estado, nin sobre a forma interna que ten que, que, debería ter Galiza unha vez independizada ou dentro dun marco autonómico, como debe organizarse internamente. esos debates, feito, pouco non os hai non? Se te fixas, seguimos coas bases E as bases era unha especie de federalismo radical Pero Ou, ou a reivindicación do estatuto Pero moitas veces Cando se habla, fala destes debates Por exemplo, o BNG que o que quede? Mm. O nacionalismo grego que o que quede? <laughs> que quede? De nación como a quere <laughs> Non como quere organizado isto Independencia, unha opción federalismo, Estado libre asociado, a confederación, hai as formas políticas que hai. Non? O seguir con Estado autonómico e sacar de partido o Estado autonómico, que tamén é outra opción. Non? Porque son as opcións que hai. autodeterminación só se pode aplicar a independencia. Por un motivo. A independencia é algo que ti podes facer só. Pero federalismo, confederación, etc., requiere de que vosotros outros ten de acordo contigo xa non é unha cosa que podes facer ti. Si eu quero federarme con espera, si, si España quere federarse contigo. Que igual dice, mira, vai ti. Os españoles queremos ser un estado central, e jacobino, punto. si queres apuntarte, apúntate, pero vas a ser jacobino. Non, non, es, non vamos a facer un estado a tua carta. E iso problema que tengas federacións, as confederacións, que non é unha cosa que non depende de ti. Entón, a única autorminación posible é a, é a independencia ou seguir como estás, se si queres, pero a independencia. Es decir, porque os outros requires de que os demais queran cambiar contigo. Mm. E, pero tamén é unha opción seguir como estás agora e sacar de proveito que tes agora. ¿no? Pero digo, como teóricos, repito, eu reivindicaría isto, reivindicaría despues a, bueno, a historiadores como como, como Biceto, que tamén se están un pouco esquecidos, non? Que sé, que sé que fan moitas fantasías coa, coa historia, non? Pero a mí fanme fan, fan gracia. Fanme gracia. Porque normalmente eu non tenemos algo um moderno bascula entre Rosalía e Castelar, que son figuras centrais obviamente, non? Pero hai outras figuras tamén. Mm. Digamos porque son figuras que a día de hoxe podense vender. Iso entendo perfectamente, que si a riscos día non non o podes vender. Mm. O sea, non o, ten moitos aspectos oscuros. Ten libros así medio racistas contra os judeus, por exemplo, como que ni siquiera están nas obras completas, ¿no? Como a historia dos judíos, e cosas por del templo, ¿no? Ten uns libros así como moi en Mitele Europa tamén hai unhas cousas, non? El é unha persoa así moi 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 da época, cuidado, que esas ideas estaban moi de moda na época. Supostamente boa parte da ciencia defendía esas cousas nos anos 20 e 30, o sea, non era unha cousa estranha, en que había tamén cousas do outro estilo. Pero que pasa, un día non se pode vender. Pero outras cousas que ten, si, sí, porque é un teórico moi potente o sea, en moitos aspectos, en historia, en outras cosas, é un, señor moi formado. Entón, non se reivindica, e ten uns libros preciosos, este del Satanás e del Diablo, estas cosas así que, me, que me gustan moito, non? <laughs> Está traducido por é, que non se reivindica moita desa obra, máis que, claro, despois dos anos 40 ou se sí empeza a escribir en castellán casi sempre, etc. Pero nunca, creo, creo que nunca deixou de ser galeguista, non sei os que conocen se me corres, pero creo que nunca deixou de ser galeguista que pasa que estaba como máis máis oculto A ver, eu, eu son reintegracionista, Eu creo que o país debería ir ao futuro. Non? Debería ir ao futuro. Porque é estúpido ter, ter, unha lingua cambiar catro aspectos ortográficos e unhas poucas cousas que non é moi complicado non? por menos familiarizarse con eso pois pues, tes unha lingua universal e tes, tes outra cousa Ahora, a lingua galega tamén perdeu tensión síguese se falando eu creo que é difícil que se perda de todo non? síguese se falando pero non hai aquela tensión que había antes non? A miña estrategia eu non tampouco que sea un estratega lingüístico, estratega lingüística, supón que hai xente que sabe máis que a min destos destos temas, eu falo por eu. É o primeiro ver que esta é unha lingua útil e universal, dizer, Muitas moitas veces un beso que se plantea a lingua galega como unha lingua minorizada. E entón nos comparan así, co, sei, co dálmata, xa desaparecido, ou co, o co, co bretón, ou con ling... córnico, con linguas así, vamos a ver, vamos a ver. Sí, eu defendo os dereitos desas de linguas, pero miña lingua non ten ese problema. Miña lingua é unha, unha lingua universal. O sea, eu, eu digo é con todas as da lei, eu falo, eu falo, falo portugués que se fala en Galiza, pero como se quere, se quere así, e así eu digo, eu non teño problema ningún de comprensión, pero, pero mentalmente eu asumo así. Eu, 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 cando vou a América Latina, que vou de vez en cuando, sei que ali falan distinto, pero sei que aquel español eu entendo porque mentalmente vou cali que falan español, xe que falan moitas palabras distintas, pero pois tamén no marco mental meu está que un portugués, un brasileño falan o mismo que falo eu. Eu teño un sotaque distinto, teño algunhas palabras distintas, teño outras cosas, pero é o marco lingüístico mismo. Pero parece que se nos quixera separar, parece que non quixemos facer unha lengua para nosos, non? Así que para so, sogar con el, unha lengua especie de soguete, separa do resto para, para, ter unha academia propia e ter así un montón de cosas de lucimiento, non? Pero eu sei que a miña lingua é o, o portugués. Entón, primeiro, demostrar. E, e al poder alfabetizar, as, as persoas que leen e escriben, pues, que, que vean que, por exemplo, teñen un montón de libros traducidos, as ciencias sociais, que teñen un montón de... Natural. A mí estas cosas, de aprender estas cosas do, do galego-portugués, así que me enseñou don Ramón López-Suevos e Xavier Villastrillo, que eran profesores da miña facultade, que lle estuvo moito... Esa explicación que me deron nunha clase me cambiou a miña vida, me, me abriu un montón de mundos. Eu teño dado palestras así para, para Brasil, e falando así como estou falando eu e preguntando se había algún problema, non había problema ningún. Me dicían, fala así como falamos nós a veces, non. Eso sí, teño un, teño un léxico elaborado, porque me preocupo de telo, intento escribir, pero, non, é, non é eso. Falando como falou, que me entendan o resto do mundo o a no todo o mundo lusófono e, e, me abre unha serie de, de, desde de capacidade de lectura de un montón de libros que non están traducidos que están traducidos, por exemplo, que non están traducidos o castellano pero sí que están traducidos o portugués que poden leros con máis comodidade hasta poder entenderme como un montón de xente incluso como oportunidades profesionais no meu, no meu ámbito non? e iso é un primeiro que temos que telo e creo que a estrategia que está seguindo por exemplo a Galea é correta pues, unha, unha estrategia trilingüe Mira, porque o español tamén hai que dicilo, eu, son sou un galego falante, pero o español eu sei falalo e non o, bo, non o podo borrar con a goma. <laughs> pois pues, o mellor non se ideal, pero teño que, que non podo, o sei se, se non falar, que, que podo facer? Non... E, non, e, non, e é unha cousa que tes, é unha ferramenta que tes que te para entenderte con xente para ler libros ou para escribir cousas que, para, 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 para o noso traballo que, que coa fala ou coa escrita, como como eu meu, pois é unha cousa que, que non pode renunciar a el, non, nin, nin es que, na que quixera, non pode, está, está aí tes que partir dese de marco e eh, saber que o galego é unha lingua universal, que que, que se ensine, que se explique, que se entenda. E eh, depois co inglés é que este este Galiza é un sitio privilegiado. Mm <susurra> <en ese> aspecto. <susurra> non hai sitio no mundo con, con esta capacidade trilingüe que podemos ter nós non hai sitio, así que á esta escada. Entón, porque non sei ir por aí tamén, non. A miña lingua é unha lingua universal porque te normalizan unha lingua que é unha especie de cosa que ten unha utilidade relativa. Non. E eu entendo tamén, ou sea, decir ten unha utilidade relativa, non, por exemplo, non tes capacidade de, de alfabetizar, a nivel universitario case non hai manuais da miña disciplina traducidos, non hai libros de texto da miña disciplina, hai que recurrir sempre ao castellano, non? Pero porque te dicen que eso é así, entón, ti ves que o galego para determinadas cousas non te vale. O galego ese que chaman galego este oficial, non? Para mí o galego é o, é o, portugués. Repito, falado como estou falando agora, porque teño que cambiar de sotaque, porque teño que cambiar a forma de falar. Non? Pero, porque pero vese que, que, que esa lingua que normalizar non ten capacidade de normalización plena. Mm. Porque faltalle moitos ámbitos que non está normalizado. Exemplo, queres estas cousas do cine, do Netflix, e estas cousas así que queres normalizar. Pero xa o tes piden portugués, que xa o tes. Non porque tes que andar a buscar... Que, que, que non xo van traducir pa ti? Porque é normal. Pa 2 do, millóns e medio de, fat que igual non xo escollen todos, porque ti tipo de traducir en unha lingua ou podes traducir unha película destas ou unha serie destas ou galego e nada te garante que xo, os galegos se van a, se vayan a coñer a, a, versión en galego <laughs> non? Pero xa es, porque non aproveitas porque con pequeno esforzo e ensinas a xente co idioma que fala se escribe así non? É que non sei, veo que nos catalanes aprenden con autografía non pasa nada, veo que moitos sitios que están en contacto dúas linguas aprenden que as dúas linguas teñen autografías distintas e non se revolve nada na cabeza son, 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 non son, distintos Un español eñen, en, español, en galego é NH, punto, xa está, xa entende, estudia e punto. Non é tan complicado. Entón, eu iría por aí. aparte, eso tamén contribuye a dar orgullo á lingua. Por eso digo, cada lingua ten que defenderse, pero cada un que defenderse cosas armas que ten. Non? E se si nos temos un arma, que temos unha literatura, temos unha cosa, por que renunciar a esas cosas? as nacións pequenas son de promedio máis prósperas que as grandes Coisa, as cinco, as cinco ou as dez nacións máis pequenas de Europa e as dez máis grandes a, a renta per cápita é infinitamente superior moi superior nas nacións pequenas que nas grandes entón estamos vendo que un montón de nacións, por exemplo, que son moito máis pequenas que Galiza e non só son máis pequenas, non só sobreviven, sino que prosperan dentro ou fora da Unión Europea. Mm. Ahora, e aí está a cuestión. Tens que abrir o sistema capitalista ti non podes querer ter unha nación próspera cunha economía socialista, o lamento moito. Pode ser que sea socialista e o texto do dereito son socialista que queres, pero non vai ser próspera. Porque unha nación pequena normalmente se especializa, tende a ter unha moneda sana e unha nación pequena por forza ten que abrirse o comercio mundial. Porque a maior parte, se a nación que sea, a maior parte dos insumos que necesita non os teñela. Uh -huh. Desde petróleo, gas, pero tamén desde plásticos, pues desde, de, desde insumos alimentarios, desde zapatos. Con un producto gasto que traerlo de fora. Para, para vender y traer producto de fora, tens que vender ti algo fora tamén. Es decir, tens que abrir tu comercio mundial. E ese tipo de cousas son as que te permiten prosperar. Unha nación grande pode permitir soluso ou pensar que, que pode ser autosuficiente. Unha pequena, non. E a unha pequena non pode tampouco andar a xogar moito co déficit, non pode andar a moito a xogar con monedas débiles, ten que ter unha moneda sana e respetada para poder comerciar a nivel mundial, porque é túa marca de garantía. Mm. Non? Non tens unha moneda sana que te vai coñer túa moneda. Uh -huh. Non? Entón, dentro ou fora da Unión Europea teñen moito futuro as nacións pequenas. Eu creo que o gallá, ga de feito, o proceso en Europa, polo menos nos últimos 50 anos, é incrementar o número de nacións. Este fuxa de de 10 ou 15 máis pequenas que Galiza, mm. neste momento na Unión Europea. E máis prósperas que a nos, ou tan prósperas como a nos. Entón, iso que non vale para... Que pas, Que o nacionalismo moderno non fai pedagogía con eso. Mm. Eu non o vin, polo menos. Sempre estamos pues, pois, con, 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 luitas, por exemplo, no Sáhara, estamos con luitas así, nacións dese estilo, non? Curdos e así. Pero nunca vi unha pedagogía explicando, mira, Estonia, máis pequena que nós, Lituania, como a nós, Letón, eh, non, Eslovenia, non, Chip, que, que, todas son maricas que non, e que fixeron? Como prosperco? sobreviven, sí, República Checa, etc. Todas, to, todas estas son nacións que venen de non teñen ni 30 anos, cumpriron a 30, a 31 anos, o ano que ven, non? Como fixeron? Vamos a ver que fixeron. Como fixeron? Tampouco encaixe no esquema porque todas elas son capitalistas. Mm. E iso parece que, no discurso do nacionalismo, pois parece que como que non encaixa ben. Mm. E iso eu creo que é un problema, por pois digo, sin criticar, pero parece que ese marco mental que os une, e os unifica e os, e os cimenta, tampouco lhes eh, permite pois, usar esos exemplos, non? De nacionalidades prósperas, mm. Que, que funcionan... Desto. Digo como modelo, depois podes seguir ese modelo ou non, pero como modelo, mira, cando se diga, onde vas tú sol, mira, ahí, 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 voy ahí, mm. voy a Irlanda, por ejemplo, o segundo país más rico en Europea, primero, el Luxemburgo, que é o máis pequeno que Galiza, ahí, ahí, ahí voy, mm. explico. Mm. Esos son os modelos que hai que que, hay que empezar a usar, Dicen, mira, renta per cápita, pues, desde prosperidade, esa cosa que dice que os que nacionalistas teñen que ser excluintes, non son sociedades abertas, pois pues, non veo que en Irlanda eh, pues, maltraten a nadie e ninguas cosas polo estilo por, la, por, por, por ser nada, pero pa, pa, parece que moitas veces se vende o discurso que por ser nacionalista e independentistas teñen que ser excluinte. non, todas as nacións son nacións prósperas, desenvolvidas e perfectamente abertas, ¿no? máis abertas que moitas grandes. E iso non se pone en valor, porque, repito, estamos noutros esquemas. Mm. Estamos, temos que usar para como un esquema de clases ou nacións aos pobres ou sempre así buscando pues así etnias por aí pues para defender e cosas por estilo. Pero, mira, ti do no primeiro mundo. Estas nacións, que nacións do primeiro mundo son como a e A ver que podemos facer. Os nacionalistas galegos dos anos 30 miraban para a Irlanda. Castelao miraba para a Dinamarca. Nos miramos para a Irlanda, a Dinamarca. Pusemos de referentes. Non, porque en tu cárcel había que facer o que fan eles. E mm. a millón eso gusta menos. Por eso digo que hai unha tensión entre marxismo e e nacionalismo no meim istre galego. Sero que dic que non sean nacionalistas. digo que esa mistura pues, como que es, mm, e, in, evita que, que usar determinadas referencias, parece que determinadas referencias non lle son aceptables. Entonces parece parece que perdes capacidade pedagóxica nesse tipo de nesse tipo de elementos. Pero bueno, tú non te toques que, que aí. Repito dentro do actual marco que ainda se pode exprimir moito, se se quere, ou fora del, que tamén se pode discutir. Porque os estados non son eternos. Ningún estado eterno. E igual que, que houve secesións noutros países, pode haberlas perfectamente por cualquier motivo. Desde unha descomposición da de Unión Europea, que é un futurible, obviamente. Non? Son opcións que están aí. E non, non pasa nada por pensalas. O que pensa... O que si teño claro unha cousa, que se si marcha a Cataluña non marcha sola. Decir, unha hipotética secesión catalana, unha hipotética secesión de outro estilo, non sería só para a Cataluña. Mm. Probablemente se secesionaran todas as comunidades autónomas. Por por pura, por pura dinámica. Mm. Porque toda esa España deixaría de ser España. Entonces, xa non xa non sería o mismo. Mm. Pero bueno, ainda dentro do actual marco, hai moito que hai moito que que explorar. eu son das persoas que que digo que a política importa, pero importa hasta un punto. Unha nación pode, si é próspera, rica, etc., manténse ben, pensando en Flandes, por exemplo, non creo que que preocupe excesivamente a independencia ou non, porque ten casi todas as cousas garantidas no actual marco, porque é unha nación que, que é próspera e funciona ben e, e pode manter os seus pode manter perfectamente os atributos dunha nacionalidade sin necesidade de, de ser independente. eu creo que entón, non é tanto unha cuestión de secesión ou non secesión, que é unha cousa factible e non pasa, non pasa nada tampouco por pensala ou discutila pero dentro do actual marco se poden facer moitas cousas mm. si se quere